Os empresarios de Ribeira poñen en xogo 1.000 euros na campaña do Día da Nai. As compras que se fagan nos máis de 50 establecementos adheridos entran no sorteo, onde tamén se rifará unha cea e vales de compra. Achégase o Día da Nai e para incentivar as compras no comercio local, a Asociación de Empresarios de Ribeira impulsa unha nova campaña. Están implicados 56 comercios de diferentes sectores da localidade e con ela búscase dinamizar as compras no municipio. Estar presente desde o día de mañán 23 hasta o día 4 de maio, no que, neste ano decidimos incluir unha serie máis de regalos no sentido desta campaña. Vamos a sortear 1.000 euros para gastar nun solo día, ca función de registrar os tickets na página web da asociación. A maiores, tamén quería darlle as gracias a Gadisa, que tamén este ano sigue colaborando con nós con dous vales de compra de 50 euros para a cesta da compra, e como non tamén ao restaurante Chicolino, que este ano tamén aporta unha cea para 2 persoas. Esta será a primeira ocasión na que se incorpora a Praza de Abastos, polo que algúns dos seus postos participarán nesta campaña do Día da Nai. Ao final, o objetivo que nós trasladábamos á Praza de Abastos tamén é incluílos nas campañas que desde aquí levamos a cabo. Eu penso que tamén, en ese sentido, dinamizaremos tamén a Praza de Abastos para que, remar todos en conjunto, para que, Ribeira siga crecendo en ese sentido, o comercio, a hostelería e a restauración, en este caso a Praza de Abastos, sigan tendo os clientes que realmente se merecen. E recordou a gratuidade dos aparcadoiros se merca no comercio ribeirense. Todos os que sigan consumindo en Ribeira seguimos trasladándolle que teñen igual as opcións do parking gratuito, que ao final temos o Parque do Centenario da Plaza de España, no que realmente todos que fagan as compras en Ribeira podan utilizar ese parking. Por a miña parte, agradecer á ciudadanía de Ribeira, concellos limítrofes, que sigan apoiando o comercio local, a hostelería e a restauración. Seguimos traballando para que, dinamizar Ribeira, poñer a Ribeira no sitio que realmente para nós lle corresponde. Campaña na que colaboran a Xunta, a Deputación e tamén o Concello. O tenente de alcalde de Ribeira, Vicente Mariño, destacou o labor que desenvolve diariamente a Asociación de Empresarios. Todo incrementa, todo sirve para aumentar las ventas a nivel del comercio local. Y qué mejor forma que celebrando el Día de la Madre. Honrar el Día de la Madre también comprando todos esos detalles hacia nuestras madres en el Día de la Madre aquí en nuestro concello. Ese día tan bonito, también de una manera contribuyen mediante este tipo de campañas a incentivar más el comercio local y también recordar lo que ha dicho también el presidente y también recuerda muchas veces el señor alcalde y todos los miembros del Ejecutivo, el tema de que no hay disculpa para no venir a comprar a Ribeira, tanto de parroquias como de concellos limítrofes, porque, como ha dicho aquí, tenemos facilidad de parking a esos precios con esas bonificaciones. E ratificou o apoio do Goberno local ás accións impulsadas pola Asociación de Empresarios de Ribeira. Para participar no sorteo é preciso rexistrar o ticket de compra dos establecementos que participen na web da patronal entre o 23 de abril e o 4 de maio.